Moi boas familia, benvidos a todos festeiros e festeiras. Estamos no Concello de Meaño, onde se están a celebrar as festas dos Milagres. Este ano hai unha nova edición da Carreira Popular, 38 edición xa desta carreira, onde reúne atletas de todas as edades, hasta os chupetes, os máis pequenos da casa tamén veñen competir. Imos intentar falar con Iván Raña, campeón, subcampeón de Europa, triatleta, ciclista, un palmarés increíble de home, e a ver se falamos tamén con algún dos deportistas que veñen a participar nesta maravillosa carreira, aquí no Concello de Meaño. Vamos con la Carreira Popular de Meaño, amigos. Carreira Popular de Meaño. Bos días, alcalde, que tal esta nova edición da Festa dos Milagres da Carreira Popular aquí en Meaño? Hola, bons días. A verdade que estamos moi orgullosos da aceptación da participación. Estamos falando de 620 participantes. É a 38ª edición, co cal é unha proba xa das clásicas establecida no calendario das principales clubs de atletismo de Galicia, incluso de Portugal. Este ano temos a Iván Raña participando tamén. Efectivamente, veo a presentación desta proba, ás 11 damos a saída, veo a participar. Tamén mencionar ou destacar que o ano pasado ganou a que este ano quedou cuarta nos Xogos de París, e tamén temos o quinto clasificado aos Xogos de París este ano aquí competindo. Esta Carreira Popular entonces vai creando atletas. Vai creando atletas, vai creando afición e tamén vai collendo caché, digamos. Comentaronnos que hai algún premio tamén por gañadores, non? Da carreira. É unha proba gratuita, pero hai premios importantes. Os primeiros clasificados son 300 euros máis o seu peso en viño donado por Paco Lola. O segundo clasificado son 200 euros máis un fin de semana un hotel con encanto de Quinta Casamano, e o terceiro premio son 100 euros máis unha cesta de produtos donados por Supermercados Laje. Están diferenciados, pero os premios son bastante cuantiosos. De competición temos 3 circuitos: o longo, que son 6 km 300, o longo outro máis corto de 600, e logo o outro máis para a idade inferior a 5 anos, que é de 1 km. E logo está o recorrido de andaina, que son 3,5 km. Moi ben, pois non nos molestamos máis, vamos a deixar disfrutando daqui da Festa dos Milagres e, por suposto, desta Carreira Popular. Moitas gracias, alcalde. Moitísimas gracias a vos.
Iván Raña, triatleta, ciclista, un palmarés intachable. Que tal? Como estamos vivindo hoxe aquí en Meaño? Pois ben, a verdad que chamoume Carlos e José Ramón, o do Grupo Breogán, para correr esta carreira. Creo que corrín de pequeno, polo menos a de ciclismo seguro, e volver aquí a Meaño a disfrutar pois deste ambientazo con este día que fai, pois que mellor, non? Cos amigos. Corro porque me gusta moito. De feito, ahora quero volver a enganchar un poquinho máis a carreira a pé, estaba facendo moito mountain bike. E iso, o objetivo é disfrutar, estar sano e vir cos colegas aquí. E que te parece que haxa esa diferencia de edades hoxe, que haxa desde os máis pequenos da casa? Non habría nin que ter categorías, casi que todo o mundo correa para que todo o mundo se sentira parte da carreira que pode correr, non? Eu creo que é máis bonito, non? Que corran os pequenos cos máis maiores, máis veteranos, todos xuntos a disfrutar desto do atletismo. Que eu intento correr, pero é que sin toro detrás non corro da mesma maneira. É que igual tes que empezar camiñando rápido, non correndo, porque correndo, cando levas sin correr moito tempo, eso é como unha paliza e ao final fíalle como tirria, non? Pero mellor empezar camiñando para ir collendo o gusto pouco a pouco, e vas engañándote, ao final chega un momento que disfrutas a carreira máis que andar. Moi ben, por moitas gracias por este consello, a disfrutar da carreira. Moi ben, estamos co campeón. Como é o teu nombre? Pablo Otero. Pablo Otero, que é a primeira vez que participas? Aquí en Meaño, sí. Eu estuve vivindo 4 anos en Santander e por eso non pude haberla corrido antes, pero a partir de ahora é unha fecha que vai estar sempre no meu calendario, porque eu son Meira de Arousa, está aquí cerca, da zona das máis importantes a esta carreira. Estuve a punto de darme por vencido, entrar de cuarto, pero despois vin a Arco de Veta e disse, mira, estamos aquí xa, hai que intentalo. Pois, conseguido. Enhoraboa, deixamos que respirar. Moitas grazas. Bueno, a primeira muller en entrar na meta, que tal? Bueno, bastante dura. El año pasado la hice por primera vez y como de un año para otro se te olvida la dureza. Y nada, muy contenta del resultado y de haberlo compartido con Adri, que es mi pareja, y nada, fue muy chula, la parte del ambiente es genial y se porta muy bien el Meaño con todos los deportistas. Pues da gusto venir aquí, a ver si para el año que viene volvemos. Muy bien, pues enhorabuena, déxate descansar. Estaba escoitando por aí que ten usted un palmarés increíble, Sí, impresionante, a verdad. Cantas carreiras levamos? Uf, Porque eu estaba escoitando que estuvo en Polonia, sí. que estuvo... En Italia, o ano pasado tamén estuve en Italia, tamén trouxen 3 medallas, estuve en Polonia, trouxen outras 3, volvín a ir a Polonia e trouxen outras 3, en Suecia trouxen 2, bueno, se me esquece, pero teño internacionais, teño 11 ou 12 medallas. 11 ou 12 medallas internacionales. Si lle pregunto cantos kilómetros leva corrido... Miles e miles e miles. E que edad ten usted? 72. 72, para que despois digan os rapaces que correr cansa. É como todo, hai que ter pasión polo que un fai. Simplemente eu gustame moito isto, é o día que non vou hasta ando de mal humor. Eu a diario menos un día na semana que descanso. Bueno, pois vou deixar descansar, noraboa por todas esas carreiras, esas medallas. Eu como sou maratoniano, chego a meta como antes de salir. Eu estas carreiras son cortinas, para mí son cortinas. Pois moi ben, pois a disfrutar do día. Moitas gracias. Gracias. A usted. Moi buenas. Os corredores do inferno. Sí, los corredores de inferno. Os mellores, os corredores do inferno. Cantos sodes no club? Pues 18 y fichando más. Estamos ahí, acabamos de registrarlo y estamos ahí buscando corredores que se quieran divertir, que fomenten el deporte, que hagan un grupo. Eso es, hacer deporte y pasarlo bien. Chao, Juan. E camiño de correr mátame vivo. Intento, de verdad que eu poño da miña parte, quero correr. Piensa en las cervecitas de después, en las tapitas, en los pinchitos, con eso ya. Si me falas de eso xa non corro. Bueno, o único que é que ir buscar 8 kilómetros, entonces sí. No, mira, que hay de todo. Hay gente que corre muy bien, como ese chico que lo hizo, vamos. Estábamos saliendo y ya estaba aquí, y gente que cierra carreras. O sea, aquí es pasarlo bien. Venga, moita costa, moita costa. Ao final, 1 kilómetro de costa ao final é duro, faise moi duro. Sabes, con 5 kilómetros encima, e tens que avisar moito ritmo, e hasta a meta costou moitísimo. É como 12 en llano ou 13. E que vos parece a diferencia de edad que hai entre competidores? Non hai edad. Non hai A edad é un número.
Claro, eu teño 25 solo. Está máis. Pois consérvaste que flipas. Así como me sinto, así, tal De cual. hecho, hay gente que con 72 años entran en menos de media hora y hay gente que con 20... Es que es cuestión de pasarlo bien. El secreto es pasarlo bien y cada uno a su ritmo, a su forma de ser. Dito queda, o secreto é disfrutar, pasarlo ben e pasión polo que se fai. Y las cervecitas de después, por favor, por favor. Que cambien a agua por unhas cervezas frías. Moi buenas, que tal? Vemos que vas lesionada. Pero igual, hai que poñerlle ánimo á carreira e á vida. Da igual ser primeiro que último. Que, daqui da zona? Sí, de Lores. Entón non é a primeira vez que participas, seguro? Xa participei na edad de correr, cando se empezou a carreira. Mire, a mí acabame de decir que non hai edad para correr. Acabo No, de ser un hombre de 72 anos. É verdad. Non hai edad para iso. O que hai é ganas, que ter aquí. Ganas e impulso. Min é o que me falta, ganas. Pois hai que poñer unha botelliña de agua e carretera. Moi ben, pois deixamos de descansar e a disfrutar do día, que hoxe sei que hai festa por aquí. Hombre, despois vimos pa a noite, descansamos pa a noite, despois pa bailar. Moi ben, moitas gracias. Somos o Club Barrantia Roda de Boiro. Estamos aquí, fixemos aquí unha carreiriña, a cantar músculo. Cantar músculo. Ahora estades en sección de habituallamiento, non? Hombre, como ten que ser. Non sei o primeiro ano que vimos. E que che pareceu o circuito? Dura pero chula, mas sobre todo moito nivel aquí hoxe, moito nivel. Pero bueno, aquí vense a disfrutar, non a competir. Sí, habrá que disfrutar un pouco e despois a comer todos xuntos aquí nos furanchos. Ah, pillín. Por eso viñamos, máis que nada. Moi buenas. Que tal, como andamos? Bien. Participamos na carreira na andaina? Na andaina. Hoxe na andaina. Hoxe na andaina. É que sodes un club? Somos o equipo de Asmunais do club de aquí do Concello do Asmu Valmeaño. E, bueno, fixemos un grupo de nais e decidímonos apuntar á carreira. E sodes un equipo de nais de balonmano? De balonmano, Asmunais. Nos llamamos las Asmunais. Pero sodes todas nais? Sí, somos todas nais. Canto tempo levades entonces co equipo? 2 anos eu, elas levan máis. Hai xente que dé máis, 2 anos? Eu 2 tamén. 2 tamén? Sí, bueno, eu xa era xogadora de pequena e volvín a meterme no club agora de adulta. Ao final o deporte engancha, non? Me engancha moito, engancha. E a min por que non me engancha? Falta de voluntad. Pero é que Este ano eu enganchamos, sin xa estás pulpo fichado. e sin unha taza de Temos viño. de todo. De feito, ahora vamos a ir á vendimia para preparar o caldo para este ano, o albariño deste ano. Estaba de árbitro tamén mo convalidan como deportista? Tamén. Pois queda dito, Faría de un árbitro. Sí. Fichado. Moitas gracias, a disfrutar do día. Moi ben, festeiros e festeiras, ímonos tomar un pequeniño descanso despois desta carreira, porque os atletas están os pobriños todos reventados. Non vos esquezades, 986 71 0741 ou un correo de festaenfesta@canalriasbaixas.com se queredes que vayamos a gravar a vosa festa. Nós volvemos nun ratiño porque aquí hoxe queda verbena, queda un reparto de premios, queda de todo. En breve estamos outra vez con vos. Hasta ahora. Organiza Concello de Meaño.
Moi ben, familia, pois aquí estamos de volta, seguimos en De Festa en Festa, aquí nas Festas dos Milagres de Meaño. Imos ahora mismo a disfrutar do concerto da banda de música de Meaño, que vai a poñer un toque de ouro. E despois imos continuar ca verbena, que vai ser espectacular. Recordade, 986 71 0741 ou un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com e estaremos na vosa festa para gravalo. Aquí vos deixo. Moi buenas, que de aquí de Meaño? No, son do Grove. Do Grove? Pero bueno, só le viene aquí á festa. Sí, xa viñen varias veces. E hoxe que lle gustou máis, o concierto da banda ou está lle gustando máis a orquesta? Bueno, a mí o concierto da banda gustame moito tamén. E a orquesta tamén está ben. Cada cousa no seu momento, verdad? Sí. Xa estive mirando tamén a banda. Sempre me gustou. Que se debía de facer nas festas a banda de música debía se poñer máis veces, como antiguamente. Sí. É algo que botan falta agora nas festas. É algo que botan falta nas festas. En moitas festas que vas e antes facíase a banda de música na sesión vermú ou a mediodía, pero ahora eso está desaparecendo moitas veces. Bueno, pues é bueno deixar seguir disfrutando da festa. Pasalo ben, moitas gracias. Oye, toco, no me corra, no me corra. Pues eu non sei, que tal levamos esta festa? Ben, moi ben, moi ben. Veste na carreira? Sí. E no concerto da banda? Estive na carreira, no concerto da banda e ahora na orquesta. Boas noites, que tal? Boas noites, moi ben. Disfrutando da verbena? Claro que sí. Eres de Meaño? Son. Entonces ti ves todos os anos? Suelo vir, o que pasa é que non vivo aquí, vivo en Granada. As miñas sobriñas netas están aquí na banda. Ela é a nai, é miña sobriña. Ah, tua sobriña? Sí. A ver que veño por aquí. Perdón, perdón. Que tal a sobriña? Ben. Ben, tamén disfrutando da orquesta? Claro, claro, das festas en Meaño. Sí? Sí. Estuveche na carreira a mañá? Tamén. Tamén? Participei na andaina. Participaste? Sí. E que tal foi? Moi ben, moi agradable, un paseo, un bo tempo que tuvemos para poder facela. Entonces hoxe é un día estupendo en Meaño. Un día redondo. Pois aí quedadito, día redondo en Meaño. Baila sola, a ti te dicen abusadora. Ay, Lola, porque baila sola, a ti te dicen abusadora. Moi boas, chicos, disfrutando da verbena. Sí, un montón. A música está moi boa. E as mulleres mellor aínda. Que estaba mellor, a verbena ou o concerto da banda de música? A banda, a banda, a banda. Por supuesto. Non compares. Non compares. Sí, somos máis de banda. Pero ningún é músico, non? No, non somos músicos. Este canta mañanas, pero pola noite non se le canta. Estuveste na carreira pola mañá? No, na carreira volví. Non nos deixaron as mulleres. A miña tampouco. A túa tampouco. Podemos ser a mesma canosa. Vaya, canosa. Primeiro de todo, non me escape
No me escape porque me parecen guapos, pero guapos, guapos. Ah, somos guapos. Sí, de onde veñen? De Sanxenxo. Que é a primeira vez que veñen á festa? Que va? Poden vir, non? Moi a menudo. Estuveron unha andaina, unha carreira pola mañá? Nós non fomos. Pero estuveron por aquí? Sí. E que tal? Moi ben, moi ben. Día espectacular, entonces, en Meaño. Espectacular, totalmente. Bueno, pois eu non os vou molestar máis porque os vexo animado, quero que bailen. Eu quero que sigan Moitas bailando. gracias. A ustedes, a disfrutar. Si alguien se hubiera conocido, estarías bailando conmigo, no conmigo. Moi ben, familia, pois nós hasta aquí chegamos con De Festa en Festa hoxe nas Festas dos Milagres de Meaño. Recordade 986 71 0741 ou un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com e estaremos aí para gravar a vosa festa. Eu vou seguir por aquí De Festa en Festa porque vexo eu que me presta. Un saúdo, familia. Organiza Concello de Meaño.